Opa, xentiña da boa! O Rafa que me dixo, oye, que te deixo nun plato un ramiño de algo. Mira, que era ligar o tío conmigo. Acelgas me trae o tío. Moi ben. Oye, son boas, Mirade que pencas. Con esto xa fixemos algunha vez. Que acollimos as fermos un pouquiño e despois arrecheamos por dentro. Ostras, pois tan boas, pero este non é o produto. Hoxe o produto que temos, de verdade, son deses... Sabedes, non? Cando é castaña, cando é polvo, cando é... Pois hoxe tamén é un produtazo histórico, ademais. Porque temos moito que contar do congro aquí en Galiza. E sobre todo do congro seco, o que temos por Muxía. Creo que hai outro sitio máis que en Calatayud, donde non sei se siguen, co congro seco, pero creo que son os dous puntos donde se seca o congro para despois poder consumilo despois. E imos arrancar por aí, a min parece unha idea genial. A min estas cousas, é que claro, moitas veces é que non os temos, non atopamos moitas veces nos supermercados. Entonces, cando me ven Rafa que me dice, oye, vou intentar e tal, non sei que, buah, te mola moitísimo. Hai que ir a por el, Cando vexamos, non o deixedes quedar. Porque é unha oportunidade que tedes, trae para cá. Aí atrás tamén vin que os fixemos aquí, os tapaconas, que poucas veces se ven, se peixes tampouco. Trae para cá. Ese tipo de cousas, rarezas, a min encántame. Rareza agora, porque foi o alimento, o sustento de moitas familias durante moitos anos. E ademais temos que sentirnos moi orgullosos, sabedes, deses secadoiros, desa forma de secalos que teñen, porque non vale calquer día. Ui, podo falar moito desto, porque ademais vin algún documental, algunha cousa por aí, gustame moito. Bueno, imos traballar, imos facer uns garabanzos con congro seco, uns fideos, quedan moi ben, un congro con pataca, xa queda ben. Que todo o que quedamos así, con pasta, o mesmo xeito, e despois facer uns espaguetis e botar o congro seco por riba, sabedes, un previamente guisado, queda estupendo tamén. Podemos aí darlle a testa o que queiramos, que vamos sacar unha receta e das boas. O único que temos que precisar son 4 pautas, que agora vos explico, e listo. E que imos a facer? Pois mirade, xa teño uns garabanzos cocidos, teño unhas alcegas, que poden ser espinacas, tamén, sin ningún problema. O que pasa é que xa me dixo o Rafiña, as acelgas son boas hoxe, levo as acelgas. Precisamos un pouquiño de viño para humedecer. Hoxe non temos caldo. O congro ten unha potencia de sabor importante. De feito, en cantidad de receitas, o que se fai é escaldar un pouquiño. Cantidad de recetas non, depende do padal de cada un, escaldan un pouquiño o congro para baixarlle a potencia de sabor. Non é o caso. De feito, non solamente non é o caso, sino que ao final, xa direi ou non, porque isto non o sei, teño aquí un potenciador de sabor de congro, que é congro seco. Eso non sei se lle vou botar ao final, vou probar, e xa vos direi. Vale, non me vou enrollar máis. Que precisamos? Os garabanzos, o viño, unha cebola, que imos a torrar un pouquiño con un dente de allo, con unha folliña de loureiro, unha cenoria que imos a sacar en liscos, un pouquiño de pemento picante ou doce, a gusto de cada quen. Voulle botar unhas améndoas que as vou torrar na mesma tarteira. Vou facer un pequeno volcán, sabedes como facemos? E aí vou botar o allo e as améndoas picadiñas e aí mesmo vanse torrar. E despois, para humedecer todo, precisamos o tomate e o viño. Deixamos cocer co polvo durante uns 10 minutos aproximadamente e temos listo. Pouquiño a pouco. Chamamos o gran Rafa, Veña, a ver se non quedo eu colgado como un congro aí por Muxía adiante, si supo o camiño de volta. Rafiña, amigo, donde andas? Oídos no secadoiro, chef, pilláchesme aquí que me colleu a chuvia. Que si queres congro seco, eu vin onde está o mellor congro seco de Galicia. Que de Galicia? Do mundo. Estou en Muxía. Creo que xa estou seco. A ver si me poden atender. Producción. ¡Ay, ay! Preséntovos a Javier, unha das poucas persoas que quedan que se dedican a isto de secar o congro. Aquí temos este bicharraco que xa ten un mes de secado, non? Más o menos, sí, más o menos. Primeiro, estes paus, estes postes que están aquí,
chámanse, é onde se seca o congro, como é? Sí, isto chámanse cabrias. Cabrias? Sí, isto xa é antigo ese nombre, non sei por que lle meteron, pero bueno, son cabrias. Bueno, úsanse pues, para secar o congrio. Cando hai vento de nordés, que é este vento que hai ahora mismo. Un fresquiño, ademais, fresquiño, non? Podese dicir. Pois aí secas o congrio. Agora tamén temos unhas cámaras de secado para compaginar un poquinho o tema do vento con cámara, porque aquí en Galicia, pues, como hai tanta chuvia, pues, temos que compaginar dúas cousas. Claro. Proceso, imos o grano co produto, porque o chef Xoanqui encargoume que lle levara congro seco. Este é o produto. Entón, de onde ven este congro? Pues este congrio ven da Loja de Coruña. Sí. Compras ali en Coruña, porque ali en Coruña pues, hai congrio de Malpica, pues, hai barcos de Fisterra, hai barcos de todas as partes, é un sitio onde podes comprar pues, algo de... Todas as nosas costas, entendo, toda claro. Toda a costa. O proceso, pues, hai que traelo, pues, quítase a tripa, e vicérase. Sí. Depois faise un corte aquí con a pouda que lle chaman, que é como un cuchillo sin garfo. Sí. E faise este corte. E depois ven o lañado, que hai que facer uns cortes de 2 máis 1 para que o congro se que ben. Que de forma simétrica. Sí, sí. Eu acordome de pequeno que meu pai, cando traía congros a casa, ali en Bayona, acordome que había, que dicían que do embigo para baixo, que era todo espiña, é certo, non? É certo, é certo. O congrio desde o ombrigo, máis ou menos por aquí, sí. Ten o ombrigo, hasta a cola, é todo espiña, todo inteiro espiña. Depois ten dúas partes, a parte da barriga, que é sin espiñas, ten unha parte central que ten algo de espiña, e ten o lomo interior, que ten menos espiña tamén. Vale. O congrio é un peixe que ten moito sabor. Ten espiña, pero a xente que o proba, pois, o sabor que ten é especial. Sí, señor. Xoanqui, eu creo que non hai dúbida, non? Ninguna, vamos. Pois aí cho mandamos. Damos a conta del e estaremos atentos a esa receita. Graciñas, Javier. Nada, vos. Chao. Como mola. Aquí o temos. O congriño, xa hidratado 12 horas. Estivo na auga, 12 horiñas. Imos a facer un guisiño de toda a vida con el, vale? Estou de acordo co do sabor, o que comentaba antes. Por eso, non me atrevo a decirvos ao final se voulle botar este potenciador de sabor ou non. Dende logo, isto, que é o congro seco en pó, olvidadevos, non me centredes en usalo para esta receita. Isto é un potenciador de sabor para que calquer guiso de peixe que fagamos. É como o umami, non? A pastilla esa de caldo que andamos a buscar. Que pasa? Que isto é dun xeito natural. É feito aquí en Galiza. Entón, ten outra historia. Está mellor, sin ninguna dúbida. Arrancamos? Veña. Polo norte. Vamos a poñer as cousiñas claras. E como decía... Tiña o profesor meu, porque eu fixen karate moitos anos, Jesús Lorente, me decía, cosas claras e el chocolate espeso. Joder, deixa de decirlo. Pero ao final contagioume, sabes? Tamén o digo. Ben, vai iso, vai o tomate, isto ao final que non o sei, e isto que vai nun volcán. Por aquí, e os garabanzos co viño. Perfecto. Aceite de oliva virxe. Un chisquiño e a cebola para diante. Moi ben. Vou pelando, mentras, vou pelando o alliño. Imos facendo cousas. Luisa me pelou o tomate, mira de pa aí. Ca florciña aí, ca pela. Oye, detalles. Cousas chulas. Ao final non pensedes que cambiou tanto a cociña tradicional de fai 40 anos con respecto a ahora. O falamos aquí moitísimas veces. Donde cambiou? Pois cambiamos un pouquiño na grasa, en ser máis chuliños, non? E presentar a cebola en vez de cortar o mellor dun xeito máis, poñera máis agradable en boca. Facer estes pequenos detalles que na cociña chegan e que dicen, Luis, pelas máis ese tomate e tal, e cando se dicen, joder, que ben pelado. Eu agradezco moito, e vosotros tamén. Ao final todos, Decides que son con achadía, sí, pero nos gusta a todos, que nos poñan as cousas así ben postiñas, limpiñas cos detalles e demais. É guai, mola. Bueno, xa temos quente, non? O aceite, que me decides? Sí.
Teño 9. E o aliño, témolo listo. Vou no deixar aquí, nunha beiriñas. Así. Para usar despois. Porque non o quero usar hasta no momento que entre cas améndoas. As améndoas. Por que llas boto? Home, dalle ese toque. A min gustame moito nos guisos. Facer un machucado de pan torrado, con améndoa e demais. Dalle outro toque, dalle un sabor moi agradable. Dalle unha textura. E buscamos iso, non credes? Forma parte. Culler de pau, esta. Aí vai. Musiquiña. Veña, poñemos rock and roll. Imos a velar. Baixamos un pouco, Está moi forte. 6, 5. Ben. Pois as acelgas esas tamén imos a traballar, Si, eu xa teño o xantar feito de mañán. Cando veñe con eses talos, mi madriña, como molan. Vale. Que vaya rustrindo, Aí. Isto retiro. E isto tamén vamos a traballar con el. Así xa o teño feito tamén. Sabedes? A cenoria. Vale. En liscos, en cuadradiños, como queredes? A cenoria, que se vexa, que non se vexa. Mirade. Eu penso o seguinte, neste é un potaxe, non? Entón, que é o que vamos a ter seguro presente no noso pagal? O garabanzo, que mantense enteiriño, nos anaquiños, que cortemos, non vai triturado, quero decir, como a cebola, que probablemente xa se confunda con respecto ao garabanzo e máis o congrio. Entón, que vamos a ter presente na boca? O garabanzo, o congro, a acelga, e nada máis, non? Garabanzo con gracia... Vosotros imaginades, non? O bocado. Podemos facer que a cenoria desaparezca tamén, facendo un corte en brunoise, picamos ben picadiña, e forma parte desa salsiña, do que nos vai de sabor. Ou podemos facer que este presente na nosa boca, no noso padal. É bueno facer así, que este presente. Entón, si que precisamos anaquiños un pouquiño máis grandes. Vale? O cueste vou no guardar, porque despois o poño para un empratado. E a partir de aquí, bueno, bastóns e tal, a medias lúas, eso como que irades. Vosotros sabedes, eu como quero que este moi presente, imos a facer así, en anaquiños así, en liscos grandes. Gústame moito este corte, moitísimo, uso moitísimo na cociña da casa. Pareceme moi chula a zanahoria, ademais, como nos gusta a todos, tamén na casa, pois... Decía a miña nai, porque eu te levo gafas desde os 5 ou 6 anos, así que puxen gafas. E claro, non sei, decía, ai, que decían os médicos, dalle cenoria aos cativos, polo tema da vista, que así tal non colle miopía. Non colle igual. Non quere dicir que non sexa boa, que teña as súas vitaminas e demais, de acordo? Pero nada, eu as 3 diotrías teñoas aí. Como quitas gafas, alá vou. Que máis? Veña, vamos darlle un pouquiño de caña. 5, 6. Correcto. Imos a parar un pouco. Vale. Mentres, seguimos preparando os ingredientes. Seguimos, isto teño picado xa, isto quero deixalo fora, o pimento fora, isto que non vou a saber se o vou usar, e o resto teño listo. O congrio, vaime valer este cacharriño para o congrio, mirade. Imos a fazer así, isto vai hidratar aínda un pouquiño máis, Eu digo que en anacos de bocado. É moi chulo como abren esta forma para que aireen, como lle fan os cortes. Co coitelo.
dun xeito escalonado. Bueno, sabedes, non? O congrio é un dos mellores caldos que temos é de congrio. Eu isto non o vou a tirar nin de broma. Que va. Estas aliñas quedan aí. Vamos. Rostrimos ben a cebola, que desaparezca. Por eso temos que traballar agora moito, porque este é un prato que non ten moita cocción. Refíremos, se aquí imos a traballar con carne, por exemplo, imos a facer un guiso de porco, como ten unha hora de cocción, ou imos, eu que sei, un rabo de tenreira, algo que leve unha cocción prolongada, pois sí que a cebola, lembrade que temos un gusto, que é o máis torrado e o menos, pero en estas coccións tan longas vai desaparecer. Polo tanto, podemos botar xa así, pero aquí non. Nas coccións cortas temos que rustrir ben a cebola si queremos que se misture ben. Ten pouco tempo de cocción con caldo, con auga. Por lo tanto, é importante este paso, 6 e 5. Ben. Ben, e así. E isto... É que quero recortar todo isto, porque isto sí que non é importante que non aparezca no prato. Así. Fora. Pero de todos os xeitos non o quero tirar. Isto non o quero tirar. A espiña non o quero tirar tampouco. E a aproveitar todo. Vale. Isto é que me refiro, que isto foi un caldiño curto que é unha maravilla. Bueno. Moi ben. Veña. Este outro anaco. E que me queda? Quédame trocear o tomate, botar dentro. As acelgas as teño limpas, quédame trocealas. E pouco máis. Encántame estas receitas que son así sinxelas, que son da casa. Pois sí, teño ese gran amigo Javi. Acabas de retirar o tío ahora, que vive... ¡Buah! Ese resulta que... É dali de Muxía, sempre me fala do congro seco, ele o fai moito. Vale, isto teño listo. Vou botar con isto, chéjame. Pois sempre me está falando do congro seco e tal, e dali, ten unha finquiña, teño ganas de ir a súa casa, me non está invitando nunca vou, que lle mando un saludo, A él... E outra persoa que tamén é da zona de Muxía, é Carmen Toba, é unha compañeira vixiante de seguridade. Ao mellor a coñecedes porque xa a vin pola televisión de Galicia, porque está facendo unha labor impresionante de recollida de albaradizas e de cantidad de enoloxía, non? Perdida que están nos montes. Bueno, está descubrindo as albaradizas por en medio das malezas, pas abellas, é unha experta en abellas. E anda moito por ali, por Muxía. E tamén, algunha vez escoitei ou leínlle porque escribe moito. Carmen Toba, unha aperta moi grande, vixiante de seguridade, vaya tía. Son amigos destes que se sinto moi orgulloso de casi todos os amigos que teño, pero son destes que dices, joder, tes ganas de velo para escoitalos, non para falar ti, sino para escoitalos a eles. Non vos pasa con algunha xente? A min sí. Ben. Seguimos, amixeiras. Veña para adiante, Ben, collemos, vamos a limpar un pouquiño aquí a táboa. Porque agora quero picar un pouquiño estas améndoas. Ven para cá. Vou baixar un pouco. Isto xa casi está, xa temos a reacción de mallar aquí casi feita, ainda non, pero bueno. Faltalle un pouquiño. Esta tona é a que queremos, este cor. Esta cor é a ideal. Ben. Aquí, enteiras, pois enteiras. En pó, tamén valen. En anacos, que colledes unha trituradora e facedes co brazo batidor, co vaso do brazo batedor. Vale, tamén como que irades. Isto ahora, imos a torralo porque vedes que está en cru. Entón, imos a torralo un pouquiño para levantar o sabor, para que saque os seus aceites.
Porque non solamente buscamos o crocante cando lle botamos os cociñeiros na casa, non solamente buscamos o crocante cando pensamos nun froito seco, buscamos os aceites que teñen tamén, que esos aportan moitísimo. Eu cada vez sou máis flipado destas cousiñas, e de feito aquí xa estamos traballando moitísimo co aceite de sésamo. Indo usei onte na casa, que cociñei onte na casa tamén, que lle botei aceite de sésamo. E fixen costelas de porco a baixa temperatura durante 6 horas na crock pot. E a doeina, pois, estaba cojonada. Claro, aquí, os que nos gusta cociñar xa temos que experimentar, xa non nos vale o adobo convencional, non? Entón, xa nos facemos as nosas historias mentais, non? E vou adobar por aí, vou salir por aí. Co aceite de sésamo, das amendos, hostia, estaba riquísimo. 6 horas, baixa temperatura, collías, desfacíase todo. Os veus me dicían, isto non é churrasco. Non, churrasco non é, neno, non é churrasco. É como churrasco, pero non é. Faltaba o crocante, non sabe, por fora, Estaba blandiña a carne, moi blandiña. Bueno, ha de chegar, non? Proporcional. Ha de chegar. Eu penso que sí que chega, fora. Ben, facemos o volcán. Por aquí polo medio, isto pas beiriñas. Aí apartamos, ben. E agora, incorporamos a améndoa, que vaise facer prácticamente ao mesmo tempo que o allo. O allo, vosotros sabedes que a mí non me gusta que torre moito. Evidentemente que non queme, pero incluso moi torrado tampouco me gusta. Entón, pois cada un, oye, que queres botalo antes? Botalo antes. Isto vou non botar tamén aquí. Ben, levantamos un pouquiño. 7. Chisquiño de aceite aquí. Aí está. E imos a traballalo. Bueno. Cando falo deso, de que, joder, que non fai falta que torralo tanto e demais, e cando falo dos arumes, eu fago moito caso ao meu ficiño, moito. E agora mesmo xa comezo a notar eses arumes de allo e de améndoa. Bueno, pois xa o temos listo. De feito, os allos non precisan, para cocelos non precisan moito máis de 2 minutos. Eu fago os encurto na casa, non? Collo os allos collo, a mellor, 8 cabezas, ben, casi sempre fago 8, porque veñen en paquete de 4, e casi sempre fago 8. Os quito, os limpo ben, lles quito o pedúnculo, os deixo todos branquiños, non? E despois, con unha parte de auga, media parte de vinagre, unha culler de azucre e unha culler de sal, ou 2 culleres de sal. E os fervo, pero os fervo 2 minutos exactamente. Como me pase, xa deixan de estar crocantes. E o tengo que precisan, nada máis. Vou quitar isto, porque se me está pasando un pouco. Perdoa! Estoulle pedindo perdón aquí a David, joder, que é un cámara que temos que me di, oye, non me movas tanto, e ten toda a razón do mundo, e acabo de facer ahora unha jaimitada tremenda. Pa dentro. Veña, que se vaya dourando, ben. Congro. Para dentro tamén. Vai empezar a soltar. Fora. E agora, o tomatiño este. Vale. Aí. O teño apagado. Quero o teño apagado porque aí sí que quero estar aí encima, quero estar en riba. Quero estar dándolle voltas. Pero xa vedes, esta receita vai enseguida. E o único que me queda despois ao final de todo, no último intre, antes de que pasen, cando tapemos para que empece a cocer, é botarlle as acelgas, as follas das acelgas. E listo. Bueno, témolo. Ben. Vamos. Diante. 9. Vale.
¡Qué bueno! Dios. É que é o alume, sabedes? Eu penso que non hai mellor caldo que un caldo de congro. De feito, que marisco. Ti cando fas un caldo de congro e fas unha sopa de peixe, inda que lle botes mexilón, non sabes? Ao final, despois, que os abres a parte, como o fajas con un congro e dices, Dios mío, isto que é? Que é? Que é isto? É dos mellores para min, con todos os respetos ao peixe sapo, Pero para facer caldos e para facer... É que o congrio é impresionante. E agora mesmo estou disfrutando solamente co arrecendo que está pegando. E que vamos. Ben, culleriña. Pemento doce ou picante. Aí, como vexades vos. Non quero botarlo aí directamente fora. Vale. E agora humedecemos xa. Que bon. Hoxe imos disfrutar, compañeiros. Hoxe imos tomar aquí estes garavances que ibas a pasar, xa o veredes. Que guai. E ainda me queda un anaco bon de congrio, Ainda me queda un bo anaco aí na cociña. O sea que esta experiencia vou a repetir. A mellor cambio de receita, pero vou a repetir. Sa. Se. Ben, listo. Garabanzos. Embarcamos. Proporcionalidade. Vale. Ainda cos garabanzos. Tamén, aquí buscas a proporcionalidade por decir algo. Pero son dos que di que ven un máis a comer a casa, unha presa de garabanzos máis, ou de arroz, ou de fideos, é unha presa máis. Non temos que aumentar a cantidade de congrio, botamos unha presa máis de arroz ou de fideos. Bah, por favor. Por favor. Bah, que rico. Seguimos. Agora vai seguir este arume. Ai, Dios mío, madriña querida. Oh, cheira disto. Por favor, cheira disto. Que estou emocionado. Que mólame moito. Viva Muxía! Viño. Todo, un vasiño, Vale. Non me queda outra cousa que limpar un pouquiño isto. Preparar as acelgas e listo para comer. Bonas incorporar xa, inmediatamente. Vémonos agora nun chisco dun ollo. Nunha tarteira rustrimos a cebola, a folla de loureiro, o allo, a amendo, a cenoria e os garabanzos. Engadimos o pemento doce, o tomate, o congro previamente hidratado e o viño branco. Deixamos cocer ata que se evapore o alcohol e incorporamos as follas das acelgas. Cocemos durante 20 minutos, empratamos e listo para comer. Son destes pratos en donde aquí falamos de encher o peito, verdad, moitas veces. Pois mirad unha cousa, cando ven alguén a comer a casa, non, que dice, oye, que tes hoxe de comer? E tal, pois teño un bacallau, teño un rodaballo, teño unha pá de año, teño, eu que sei. Pero cando dis teño congro seco, aí sí que é Galiza. Aí sí que podemos decir, teño algo que a mellor non comiches na túa vida. Xa non dixo de xente de aquí de Galicia, xente de fora e demais. É algo moi, pois non sei, moi noso, que penso que non pode morrer. Este tipo de elaboracións non poden caer. Sobre todo porque dignifican os títulos de programas de cociña como pode ser este, o Está Chego. Vou disfrutar un rato, Xa me arde o cu por despedirme de vos. Con todo cariño, sempre. Un sorriso, unha aperta e ata outro día. Chao.